Moi boa xentiña, benvidos e benvidas de novo ao que, a un novo vídeo. Hoxe falamos de eleccións portuguesas. 18 de maio teñen eleccións legislativas no país veciño e xa que non podemos facer un directo falando do tema, por falta de persoal técnico, cousiñas que pasan, pois imos falar un pouco do contexto destas eleccións e vámoslo facer dun xeito moi didáctico. Moi boa xentiña, son o Iván do futuro, do presente ou do pasado mesmo tamén. Aquí en Barcelos, camiño de Lisboa, para reunirme coa xente da política portuguesa, non. É por outra cousa. Vou interrompir varias veces este vídeo porque o Iván que o grabou ainda non sabía os resultados electorais. Así que vou ir dicindo como quedou finalmente a cousa, que algo de movida houbo. É certo, temos unha raya que nos separa, pero realmente non temos tanta idea da política portuguesa. De feito, temos bastante pouca, menos os frikis, como a min, que podemos saber o suficiente como para contárvolo. Imos falar dos partidos políticos que toman parte da realidade política do país. Imos comparalos cos que poidamos coñecer da nosa realidade política e social para ter unha idea de que poden propoñer ou de que pa o coxean. E despois tamén falar dos principais candidatos que sí que poden ter opcións de gobernar, para poñer un pouquiño de contexto. Estas eleccións son un ano despois dunhas que xa se convocaran no ano 2024. O resultado foi unha Asamblea da República repartida prácticamente en tres partidos: un centro-dereita da Alianza Democrática, o Partido Socialista e o Chega, que o Chega é o partido da ultradereita portuguesa. Fixeron de tal maneira que o centro-dereita gobernara coa abstención ou co permiso ou co acordo do Partido Socialista, pero un ano despois volvense convocar eleccións. Hai un ano, Antonio Costa, hoxe presidente do Consello da Unión Europea, viuse implicado ou non, porque realmente despois comprobouse que non se trataba dese Antonio Costa, cousa que é moi chamativo, nun caso de corrupción que afectaba ao goberno daquela, un goberno con maioría absoluta. Antonio Costa, ante a dúbida, dimitiu, e Marcelo Rebelo de Sousa, que é o presidente da República, vendo que dimitiu o primeiro ministro, convocou eleccións. Que Luís Montenegro, ese primeiro ministro da Alianza Democrática, enfrontouse a dúas mocións de censura e a unha moción de confianza que el mesmo puxo. Por qué? Porque foi acusado de corrupción, de conflito de intereses polo caso chamado Spinum Viva. Vendo que perdía esa moción de censura, convocáronse esas eleccións. Como decíamos, gobernaban en minoría, polo tanto non tiñan a capacidade de seguir adiante sin o apoio ou dos socialistas ou da ultradereita. Vamos entón, sendo moi clariños, sin moitas complicacións, cos partidos que forman parte da realidade política portuguesa. Imos de primeiras co que ostenta o goberno do país e que foi máis votado nas pasadas eleccións legislativas de hai un ano. Falamos da Alianza Democrática. A Alianza Democrática é unha coalición, como chamamos nós, do PSD e o CDS. Un PSD é o principal partido do centro-dereita, Partido Socialdemócrata ou Socialdemócrata, como acentuarían os portugueses. Malia o nome, que nos pode resultar un pouco curioso, é o partido de centro-dereita. O CDS é un partido máis minoritario que lle pasa, por culpa da lei electoral, algo parecido que lle pasa ao PACMA a nivel estatal, que consigue moitos votos, relativamente moitos, pero moi repartidos polo territorio portugués, e nas circunscripcións non acada os suficientes para conseguir representación. De feito, nas eleccións anteriores ao coaligarse co PSD, perderan completamente a representación. É un partido democristiano, este CDS. E o Partido Socialdemócrata é o que lidera Luís Montenegro, actual primeiro ministro, e que chegou a un acordo co CDS, imitando a Alianza Democrática que houbera xa nos principios dos 80 e que xa gobernou Portugal co mesmo nome. Isto é, como dicirlo así, un remake ou un revival dunha coalición que xa existiu na política portuguesa e que ahora volve a gobernar e preséntase de novo ás eleccións. Por outro lado, o PS, partido histórico, moi comparable xa polo estilo, pola cor e polo nome, o PSOE español, o Partido Socialista, o PSDG en Galicia, é un partido histórico moi importante para a construción do Estado Democrático portugués despois desa revolución dos cravos a finais do século pasado, e que gobernaba ata hai pouco baixo mando de Antonio Costa. Antonio Costa, un dos primeiros que estableceu a posibilidade de gobernar en minoría con acordos legislativos, acordos na Cámara, na Asamblea da República, cos partidos a súa esquerda, co Bloco de Esquerda, co Partido Comunista. Era o que lle chamaban a Geringonza,
que a traducción é pois, unha chafallada. Chamábanlle chafallada a ese pacto de goberno que durou bastantes anos e que lle deu estabilidade, chegou a romperse e Antonio Costa gañou unha maioría absoluta, a que decíamos antes que nada importou a hora de disolver a Cámara e convocar eleccións. Son particularidades que ten o sistema político portugués. Mesmo habendo unha maioría absoluta, non é imposible que se convoquen unhas eleccións que se adianten e que se desfaga un goberno que ten o control absoluto do poder legislativo. O Xaga é a representación da ultradereita que vemos por toda Europa e por todo o mundo en Portugal, con postulados, por exemplo, anti-inmigración, neste caso anti-inmigración das colonias portuguesas, por exemplo, o Brasil. Vese a militantes, a seguidores de Xaga dicir que o Brasil e a cultura brasileira está invadindo Portugal. Ese tipo de comentarios e postulados que se asocian moito a estes partidos radicais de ultradereita, non? O Partido Iniciativa Liberal tivo o seu mellor resultado nas eleccións legislativas do ano pasado. Tamén non é difícil, porque naceron no ano 2017, un partido moi recente e que defende con moita forza as ideas liberais puras. Hai quen o compara con Ciudadanos quizás despois foi máis maleable nese sentido, non sei se me entendedes, pero a Iniciativa Liberal busca unha reducción drástica da capacidade do tamaño do Estado portugués, prometendo tamén ou querendo privatizar empresas importantes de capital público, como pode ser os Correos ou a Radio Televisión portuguesa. No arco máis á esquerda da táboa do taboleiro político portugués temos ao Bloco de Esquerda, unha esquerda moderna, semellante a Podemos, e era parte desa geringonza coa CDU ou coa alianza do PCP, do Partido Comunista Portugués, cos Verdes, que ainda se mantén tamén nestas eleccións. Foron os dous partidos os que fixaron o primeiro-ministro Antonio Costa, e que desde que o Antonio Costa tuvo maioría absoluta e se desataron varios procesos electorais, reduciron a súa representación, tanto esta CDU como o Bloco. Levan varias eleccións baixando en representación, en porcentaxe de voto, e nestas do ano 2025 a tendencia ten sido a mesma. O PAN non é algo moi rico, que tamén, senón un partido, o Partido Animalista de Portugal, que conseguía xa a representación pola mínima nas últimas eleccións e nesta estivo aí para conseguirla. A baixada considerable que tuveron outros partidos de esquerdas capitalizou na este, o Libre, moi semellante. Si que se definen pola súa organización interna que consideran máis democrática que a dos outros partidos e falan de ecoloxismo, de socialismo, en termos moi semellantes que pode ser o Bloco de Esquerda. Que pasa? Esta división da esquerda fai que perdan a posibilidade de ter bastantes máis diputados. Nas últimas eleccións do ano pasado 24 sumaban en conxunto os partidos de esquerda, o Libre, o a CDU do Partido Comunista e o Bloco de Esquerda en torno a un 12% do voto. De ir nunha coalición ou de ir en conxunto nun mesmo partido, nunha mesma lista, sexa como sexa a fórmula, terían tido camiño dos 20. Son moi penalizados pola lei electoral, que é moi semellante á española. Xa falando máis polo miúdo dos candidatos, vamos falar dos tres grandes partidos. Este é Luís Montenegro, actual primeiro ministro de Portugal, que devolveu ao centro-dereita o poder o pasado ano, non sen autorización do Partido Socialista, porque non conseguiu unha maioría absoluta, nin pactou ou non tiña alcance pactar con ningún partido que lle dese a maioría e que estuvese na súa órbita ideolóxica ou que eles o considerasen. Quero dicir que non quixeron pactar coa ultradereita, como non quere pactar ningún outro partido, nin a Iniciativa Liberal, nin o Partido Socialdemócrata e evidentemente ningún dos partidos á súa esquerda aceptan pactar co Xaga. Que fixo Luís Montenegro? Tuvo que gobernar co permiso do Partido Socialista, que dixo, vendo o resultado, que era un case empate perfecto entre ambos partidos, pero a Alianza Democrática gañou por un puñado de votos, que vendo o resultado e a vexada que tuvera o Partido Socialista, deixarían gobernar para facilitar un goberno que xestionase en Portugal. Tras un ano de primeiro ministro, a principios deste 2024, Luís Montenegro viuse envolto nunha causa, nunha acusación de corrupción que tiña que ver cunha antiga empresa súa, antiga ou actual, para que xa cada un que deduza o que queira, porque sigue sendo propiedade de familiares cercanos seus, que é Spinum Viva, unha consultora
de negocios que se encarga ou que xestiona inmobles, compraventa de inmobles. Acusábano daquela de favorecerse dunha lei que ese mesmo goberno seu aprobou, que era unha lei do solo. Foi unha información publicada polo xornal Correo da Mañá que desatou unha crise política que se desenvolveu con dúas mocións de censura que non saíron adiante porque foron presentadas por Partido Socialista e por Xega, que non votaron en ningún caso a do outro. As mocións son propositivas, propoñen un candidato e ningún dos dous partidos ia votar o candidato do outro. Polo tanto, nese sentido, Luís Montenegro estaba a salvo. Que fixo? Sí que presentou unha moción de confianza, e ao presentar unha moción de confianza e non superala, convocáronse estas novas eleccións. O soño húmedo de Luís Montenegro, e así o manifestou en varias ocasións durante a campaña, era poder gobernar en coalición ou co apoio de a Iniciativa Liberal únicamente, sin depender nin do Partido Socialista nin do Xega. O Luís quedou contento despois destas eleccións. Bueno, polo menos el viuse reforzado, e mesmo na súa declaración aos medios despois de saber eses resultados electorais, dicía isto que define bastante ben a intención súa de seguir gobernando e de que o respeten para seguir gobernando. O povo quer este governo e não quer outro. O povo quer este primeiro-ministro e não quer outro. O povo quer que este governo e este primeiro-ministro respeitem e dialoguem com as oposições. Mas o povo também quer que as oposições respeitem e dialoguem com este governo e com este primeiro-ministro. Pedro Nuno Santos foi ministro de Antonio Costa. Leva en política tempo. Este dos rapaces que empezan xuventude, si, vai escalando. Así foi, era un posible sucesor, despois, efectivamente, foi nomeado sucesor en cuestión dunhas poucas semanas, nunhas eleccións que dentro do Partido Socialista moi probablemente non contaban con elas, e aínda así conseguiu un empate, unha baixada importante de deputados desde a maioría absoluta, pero conseguiu empatar coa Alianza Democrática. Meses despois, un mes, 2 meses despois desas eleccións legislativas en Portugal, viñeron as europeas onde o Partido Socialista voltou a gañar as eleccións. Sin embargo, as previsións desta vez danlle cada vez máis distancia con Luís Montenegro, e vendo a evolución que están a ter os partidos á súa esquerda, é bastante improbable que poida chegar a ser primeiro ministro, polo menos nestas eleccións. Nas eleccións de hai un ano, Pedro Nuno ganoume porque falou moi claramente nesa roda de prensa de despois dos resultados, que habitualmente os políticos suelen gabarse, aínda que tuvera un mal resultado, e dixo claramente que non era o desexado. E por esa franqueza, pois caeume ben. Desta vez dimitiu. Considerou que non tiña sentido que el seguise no liderado do Partido Socialista. Tamén consideraba que el non era quen de estar apoiando un goberno no que non quería. Entón, por dixo, marcho. E o Partido Socialista queda nunha situación moi complicada despois de empatar. Quedando segundo por pouco, pero empatando en escanos, aínda pendentes de ver o resultado no voto exterior, con Xega, coa ultradereita portuguesa. A mim não cabe ser o suporte deste governo e penso que esse papel também não deve caber ao Partido Socialista. Luís Montenegro não tem a idoneidade necessária para o cargo de Primeiro-Ministro e as eleições não alteraram essa realidade. Vou, por isso, pedir eleições internas à Comissão Nacional, no qual pedirei eleições internas às quais não serei candidato. André Ventura é unha destas personalidades que é o partido. E mesmo algún militante, e podémolo escoitar neste vídeo dos compañeros da BOA, o André é o Xega e o Xega é o André. André Ventura é o Xega e o Xega é André Ventura. Volve ser candidato, parece que con éxito, porque sigue subindo o partido de ultradereita, pero foi candidato nos últimos anos en varios comicios, tanto nas presidenciais como nas legislativas. O André Ventura está nunha nube. Desde 2019, que empezou a entrar na política portuguesa ata hoxe, subiu do 2% dos votos a en torno 22-23. Está claro que é un auténtico éxito para Chega, e eles din que isto só acaba de comezar e que non parará de André Ventura ata ser primeiro ministro de Portugal. Hoje podemos declarar oficialmente perante o país todo e com segurança que acabou o bipartidarismo em Portugal. Nós não vencemos contra ninguém, nem vamos atrás de ninguém. Nós fizemos e vencemos pelos portugueses, para eles, e é por eles que vamos trabalhar.
O Chega superou o partido de Mário Soares. O Chega superou o partido de António Guterres. O Chega matou o partido de Álvaro Cunhal. E o Chega varreu do mapa o Bloco de Esquerda. Haberá tamén a quen lle parece curioso que é unha persoa que ven de ser comentarista tertuliano en programas deportivos, de fútbol. Xa nas anteriores eleccións, en estas, o que demanda o Chega é un goberno de coalición coa Alianza Democrática de Luis Montenegro. Os números danlle a razón para ter un goberno de coalición, pero ningún dos partidos que estarían implicados quererían que eso fose unha realidade. E como funciona o sistema electoral portugués? Pois é moi semellante. O do Estado español funciona por circunscricións que elixen un número determinado de deputados na Asamblea da República e eses deputados e deputadas escollen finalmente ao primeiro ministro. Esta é a distribución de deputados e deputadas por circunscricións e vedes facilmente como a faixa atlántica é moito máis numerosa en escolla de deputados que o interior. Vemos que Lisboa escolle, por exemplo, 48 deputados dos 230 que son en total. Os erutos. Toda a beira interior de Portugal, 3, 2, 4, aquí na zona de Braganza 3, en Vilarreal 5, as illas, as Ores de Madeira, e estes que temos aquí son deputados que se escollen por o voto exterior. 2 para aqueles que están en Europa e 2 para aqueles que están no resto do mundo fora de Europa. Estos son infografías do xornal Observador de Portugal. Aquí temos a diferencia na escolla de diputados do 1975 ao 2025. A escolla en cada un destas circunscricións funciona igual que nas provincias do Estado español ou que a escolla de concelleiros nun municipio determinado. É pola lei DONT, que está explicada nun vídeo maravilloso que temos nas nosas redes sociais e podedes velo nun enlace que vos deixamos abaixo, así nun enlace si me acordo de poñelo, porque a veces entre subir unha cousa a outra, facer a miniatura, compartilo en redes, subir a story, non sei que, pois algunha cousa esqueceseme. E vou no deixando por aquí, que xa sei que a veces é moita información, non sei se o interese voso é tanto, facedemos saber nos comentarios e facedeme saber unha cousa tamén. Eu a restora ainda non sei cal é o resultado das eleccións, máis menos por as enquisas podemos ir sabendo as tendencias, pero poderme dicir si, por exemplo, Montenegro suba con iniciativa liberal, o PAN sigue tendo representación. Desta vez non subiu o PAN, mantívose. O Chega superou o limiar do 20% dos votos. Bueno, dicidme o que queirades abaixo, Tamén podedes vos queixar de por que non facemos unha noite electoral como é debido. Bueno, por la vida, compañeros. Agardo que vos gustase este pequeno resumo da política portuguesa. Falaremos un pouquiño máis da política portuguesa. Non tanto, porque non é que interese moito, sendo claros, pero bueno, como somos frikis así da política internacional, polo menos por ter algo de idea do que pasa aquí a nosa beira, que tamén nos afecta. Moitas gracias por estar aí, seguídonos nas nosas redes se non o facedes, é moi fácil, usuario ou que _gal, na maioría delas, eu creo que diría que todas, aí que se vea o que _gal, mira que cutrez. E aquí en YouTube, se non estás suscrito, suscríbete, que nos axuda, que te chegan así as cousas cando entras en YouTube, ponche, oi, eu que subiu isto, queres velo? Non, pero bueno, polo menos apareceuche. Veña, ata loguiño, bon día, boa noite, e boa semana, bon traballo, e tudo iso. Até já.